tardes, benvidos ao Voltas co Prato. Son as 6:29 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos en donde? No a Voltas co Prato. Ainda non nos seguiden nas redes sociais? Moi mal, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que nos enviades todos os días do ano. Receitas que enviades vos e que cociñan dúas persoas, vou dicir, maravillosas. Dámoslle un forte aplauso a Xulia Begoña, un aplauso. Xulio, Begoña, Xulio, levamos 2 días da semana, non? Luns e martes, unha victoria para cada un. Sí. Que tremendo. Hoxe é mércores, entón hoxe é día de desempate, porque o digo eu. Vale. Vale? Como estás, Begoña, que te estou vendo? Que fas, ó? Estaba colocándome o pantalón. Ah, vale. Que fas? Que tal? Como estás? Nunca viches a naide. No, pero que te vi un pouco así. Que faz esta muller? Que tal? Como estás? Moi ben. Estás ben? Estou de maravilla. Sí, contenta? Sí. Moi ben, moi ben. É o noso queridísimo Xulio Mato. Moi ben, tamén, moi contento de verte outra vez. Pero que lles pasa? Que estamos contentos, estamos contentos. Non sei que lles Estamos pasa. contentos porque estamos No, no, contentos. no. Estamos enfadados porque estamos No, enfadados. estades ben, estades extraños. Bueno, a ver quen gaña no día de hoxe. Temos unha super receita que nos trae Carmen de Santiago. Hola, chámome Carmen, son de Santiago. Hoxe quero vos mandar unha receta que é moi sinxela. Bistés a media hora. Hai que adobar os bistés con allo, perixel e un pouquiño de sal. Logo pasalos entre huevo e friílos. Despois de friílos, poñedes de cebola, tomate moi picadiño, pimento vermello e pimento verde. Botadeslle un pouco de caldo de polo, sal, logo añadideslas aos bistés que xa tedes preparado e deixádelo media hora. Podedelo servir co que queirades. Eu solo servilos con patacas feitas ao tornillo. Bon proveito e boas tardes. Patacas ao tornillo, dixo. Sí. É un corte que se dá así cunha maquinucha así que hai pequeniña e dáselle así uns cortes e quedan así onduladas. Ah, os que quedan así. Sí. Vale. Mola Como moito. quedan? Así onduladas. Así É que a miña onduladas. abuela facía máis de pequena. Bueno, como di Xulio, hai cousas que hai que tratar de vostede. E unha delas É o bisté. É o bisté. É o bisté. Sí. O bisté temos que tratar de vostede, non, señor bisté? Señor Bisté. Señor Bisté. Boas tardes, señor Bisté. Boas tardes, señor bisté. Boas tardes, señor Filete. Señor Filete, como está? Tamén. Todo ben? Sí. Vale, pero eu teño unha pregunta, que é, de onde sai o bisté? Porque... Que te diga Begoña que a mí dá máis risa. Eu fan que é un clase de anatomía. Fritidos con las patácolas, carallo, como te atracolas. Explícanos, Espera, que voy con tú. Escoita, que queres facer? Márcate, e o cu, veña, ponte, que che vou explicar onde está. Vale, veña. Mira, Queres que poña posición de... A peza que vamos usar Pon os posición dous de hoxe... becerro. Aí. Así. Que animal. Mira, un bo bisté, mira, pode salir de aquí que este é a parte da cadera, non? Esta parte de aquí é a parte Ten da cuidado que aí hai cadera. ferro, No, aquí ainda dá para un Sí. bisté, eh? Dá para un bisté? Bo. Bo. Aí vai, máis ou menos. Bueno, despois aquí, na parte de aquí, pois este é o rabillo de cadera, aquí, este é a parte da tapa, que vai por aquí, este é a tapilla, vale, este é a babilla, ves? Xa está, unha clase de anatomía que máis queres. No, está moi ben. Cadera, Cadera. babilla. Babilla. De aí son os mellores filetes. Dai son os... Mira, daqui son os... Daqui seguro que son os mellores filetes que hai. Daqui. No, eso hai que adobalo seguro. xa. Quero saber como ides cociñar os filetes, os bistés, hoxe, Xulio. Bueno, eu non vou facer bistés. Pero vou utilizar unha parte daqui, Daqui. da babilla, Vale, da miña babilla. e vou na facer enteira, ves? Vale a facer enteira, non máis un bisté, Dei así vale, unha vale. forma que parece un solombo, pero non é. É unha parte da babilla. Vale, pero sí que vai ser carne. Cando dixeches, Vai non ser vou... carne. Cando dixo, non vou facer bisté, dixo... Vou facer un bisté invertido. Vou facer primeira peza, despois vou sacar os bisteciños. Vale, vou na cociñar enteira e despois vou na filetear. Vale, algún toque especial ou...? As finas ervas. Despois te explico como... Ui, está vou moita facer, erva aí, vale? despois Hai moita erva, explicas, despois che vamos conto preguntar, todo como é. mentras tanto, a Begoña, como vai facer ela o seu bistécole? Pois eu vou facer croca, vou facer unha croca así máis ou menos de 2 dedos, e por vou rematar nunha salsa, vou potenciar cunha salsa de carne, e vou engadir un poquinho do oporto. Bueno. Vale. E pois, para acompañamento, vou facer unhas verduriñas asadas, que ahora xa empezamos a ter cousas de horta dentro de pouco. Bueno, a ver o que queda. Como está? Bueno, que señoras e señores, clase de anatomía e bistecs. No a Voltas co Prato comezamos con Begoña, vamos alá. A ver, Bueno, darías boa profesora, ti, eu daba boa profesora, sí. Darías boa profesora. A ver, estás aí moito material. Isto é o que non se pode facer. Mira, este é un cacho mal cortado. Mal cortado. Para que o vexan alá. Mira. Aí. Ten cachos de teaces. Xa. Isto é por fritímolo ya a mitad das cando collemos. Isto non está ben. Non va... Non está ben. Isto está ben. Está mal. Isto non vale. Vamos facer desta peza, voulle sacar por aquí. Ajá.
Vale? Isto que é crocas? Isto é crocas, sí. Vale. Vamos a sacar estas partes, hai que limparllas. Vale. Pois despois, cando vamos facer a peza na sartén ou nunha parrilla ou algo, quedan duras. Claro. Entón, hai que limpiar. A carne hai que tela limpiña, que son unha maravilla. Que, por certo, bistec, estamos falando do bistec, pero eu creo que hai poucas señas de identidade máis claras Sí, home. dunha aboa, non? Quedaches con fame? Claro. Frito chun os bistés? Frito chun bistec, fajo chun bistec. Aí Ter está. fame. Que queres? Unhas patacas? Non? Exacto. Pero bistec sempre vai incluído. E aquí, como non se tira con nada, o que Ajá. vamos facer é con estas partes que estou aquí retirando, que son teazas, son trociños de carne, vámolas a poñer a dourar, que é a partir onde vai salir a miña salsa. Este filete que o cortaron mal, tamén o vou botar porque non vale para nada. Normalmente sempre dicimos que hai que aproveitar todo, pero é que no noso programa sí que aproveitamos todo. Sí, Neste hai que programa no aproveitar. Voltas co Prato aproveitamos todo. Esas Non ves? partes que non quere ela... Claro, estas partes que non sirven, vale, dan moi boas salsas. Vale. Ves, ahora empezan xa aí a dourarse, vamos botar uns graniños así de pimenta, aí, para que se vayan facendo. Vale, vale, vale. Vale, E e agora como- vouche sacar e o teu filete vai ser Viches gordo, agora que limpiña está? Sí. Pois agora voulle meter un corte así, de 2 dedos. Vale. Vamos facer un filetiño gordo, vale? Mira, Vaya filetón, claro, dixenche de 2 dedos, canto ten? 2 dedos. Pois xa está. No, controlas ben, controlas ben. Mira, No, ponlle filetón, pedir así ao este. carniceiro. Se queres facer un grande, Esto vais a pejar, Begoña. non se pega, non pasa nada, que aunque se agarre, a nosa idea é esa, que se agarre un pouquiño, que quede moreno. Vale, vale. Ahora Vale, aquí, vale. mira, para facer un filete máis grande, cando queremos facer así, podémoslo sacar así. Ves? O dobre, non? O dobre, sí. Vale. Ves? Que guai. Como mola eso, Non ves? Eso, Finiño e sabes, limpo. Sabes a que me soa eso? A cachopo. A cachopo, sí. Ves? E agora, que queremos darlle unhos golpiños para que ablande un poquinho máis. Sí. Que aparte está do mazo, que estes mazos valen nada, Ajá. Ves como había que darlle volta? pero é bo que se agarre. Tense que agarrar un pouquiño así para facer o dourado da salsa. Bueno, a xente da casa que nos chame, por favor, a Voltas co Prato 664-483419, chamade o programa e contádenos como vos gusta o filete a vos, o bisté, gordo, delgado, con salsa, sin salsa. Sin porque salsa, sí. Hai moito, tienes Bueno. de botarlle salsa de queixo ou non? Eu non. Ah. Pero vou dicir, eu non teño opción moita de usar salsas. Se eu usar unha salsa, o mellor para poñela á parte. A miña, por exemplo, como é con carne, pois é un pouco diferente, porque vai potenciar un pouquiño ese sabor. A miña é de queixo. Eu queixo, por non o suelo usar, se non poño á parte, que tamén me gusta a salsa de queixo, pero... Pois vamos con Xulio Mato, porque Xulio vai facer salsa de queixo. Pois sí. Hola, Xulio. Señor queixo que hai que tratarlo dos temas, Tamén? Sí. Por que queixo é? Hoxe é un Idiazábal. Hoxe é un Idiazábal. Queixo vasco, calidade... Claro, moi calidade, ben. un queixo de ovella, curadiño, Queixo moi curado, rico, non moi curado, como poder ver, porque Moi rico. ainda non está curado de todo, Sí, sí. pero vainos genial para poder facer unha salsiña. Mira, é que nos gustan os queixos galegos, pero o Idiazábal tamén está... Mira, Cuidado, no super hai de todo, Hai de todo. E queixos bons hai en todos os lados. Nós temos a sorte de ter un montón de queixos moi bons, Sí, pero sí, bueno, sí. hai queixos deste estilo. Mira, a mí, por exemplo, eso, o Idiazábal, o manchego, son cousas que... Claro, a ver, me tolean, son queixos tipos, o sea, queixos de tipos diferentes dos que temos en Galicia que non hai por que quitar el valor, No, no, se o teñen. é así, é así. Bueno, mira, eu estou utilizando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ervas diferentes, vale? 7 ervas. Espera, que ahora ven un momento. Xulio, dime que ervas utilizas no día de hoxe. Pois mira, por voucho decir, cañetas, A ver, moi sinxelo, vamos a dar. mira, alfábega, Vale. Alfábega, moi ben. Romeu, tomillo, Tomiño, vale. coego, Coego. Sí, que sí. coandro, Coandro. coandro, este estragón, Ah, vale? Perexil rizado e perexil normal. bueno, Vale. só por saber as ervas, damos un aplauso. Un aplauso para Xulio. Moi ben. Que Aprobado xa sabía, en ervas aromáticas. Mira, o importante Moi é ben. Deixa de facer a mona e atende. O importante é que entendemos por finas ervas? Porque serán delgadas. Non, finas ervas Non. unha é porque van picadiñas, pero para catalogarse como finas ervas temos que ter un mínimo de 4 destas, vale? Eu vou utilizar as 6. Ah, vale. É bueno Está utilizar como todas. unha pizza de 4 É unha queixos. Ten que ter 4, por lo menos para ser finas ervas. Home, non. Unha pizza de 4 queixos ten que ter 4 queixos. Xa. Porque se 4 queixos. Xa. Pero para ser finas ervas, pode ter as ervas que queiras, pero mínimo 4.
Vale. para considerarse finas ervas, vale? Perfecto. Entón, pícalo moito. O que non quere decir que na casa, se temos 3, usamos 3 e son finas ervas. E non igual. pasa nada. Vale. Estáme suscitando curiosidade que vai pensar a convidada de todo isto que estamos facendo aquí no plato hoxe, así que imos chamar a Carmen de Santiago. Un aplauso para ela. Hola, Carmen, vente por aquí. Vente por aquí, Carmen. Hola, ¿Qué tal? Carmen, ¿Cómo benvida. estás? Muy bien, Muy muy ben. bien. Bótate para diante, arrímate aquí Sí, á arrímate, cociña, que nos arrímate gusta aquí. nos estar pegadiños á Non vai a cociña. ser que moleste. Non molesta, molesta, non molesta. no. Pica, pica. La invitada, ¿cómo va a molestar? Non molesto eu. Molesta cañotas. tío. Claro. Bueno, Bueno, ti propoñías viste a media hora. exactamente. Pero xa sabes que aquí o de respetar moitas veces... Nah. No, Entonces el vai facer... respetar, claro que sí. Sí, Eso é unha daquela receta, maneira. é unha receta moi resolutiva de Carme, pero eu vou presentar outra diferente. Vale, pois porque, dillo. erva sempre hai 2 ou 3 pola casa e podemos facer a comida dunha maneira diferente, a carne neste caso. Entón, eu vou facer a peza inteira. Carme. Vou pasar por estas ervas, vámola a facer pouquinho a pouco na tixola para que non se nos pase e despois vámola a filetear. Ajá. E despois vou facer unha salsiña de queixo para botar por riba. E de azábalo, Ahora que está gusta. pronto o remate Sí, de sí, picar todo, xa lle dou... Non hai problema. Non hai problema. Vale, perfecto. Sí, gustanche as ervas, sí? Sí, sí. Bueno, e despois vou facer unha salsiña de queixo de ovella, que vai ser, que ainda que sone forte, vai quedar moi suaviña, porque vamos a facer con un poquinho de nata, un poquinho de sal, un poquinho de pementa. Vai quedar moi melosiña. Pero que está calmado Que tal, hoxe, Chepín? Xulio, verdad? Que tal, Está Chepín? calmado. Estás calmado hoxe, Estou estás. calmado porque a min, Carmen, non me altera, a mí altera a ti. Vale, parece ben, Carmen. Pareceme estupendo. Boa idea. Moi boa Sí. idea. Bueno, Pois veña, pues vamos a deixar aí traballar a ela e mentras tanto vamos con Begoña. Veña, vente pa aquí. Vale. Hola, Begoña. Hola, que tal? Hola. Boas, benvida. Que tal? A ver, contalle. Pois eu estou aquí dourando estas pezas de carne, estes trozos que me quedaron de cortar o filete. Eu fixe un filete así gordiño, que é o que vou a pasar agora. E para facer unha salsa, botelle un pouquiño tamén de fariña para que me agarrara así un pouco, para flamear. E agora vou no flamear, e vou facer unha salsa, unha española con un pouquiño de oporto. Ni Ajá. má, Vale. E estou facendo aquí un rus, que é un pouquiño de maicena con un pouquiño de manteiga. Vale. Un que? Un rus. Un rus. Sí, é unha graxa cunha fécula. Xa, e iso pa que é? Esa é para facer máis densiña a salsa, porque quede así máis melosa, máis rica. O sea, é un pouco de trampiña para que Carmen che dé o voto. No, é unha salsa que está estandarizada. Vale, perdón. É francesa, está... Perdón. Vou meter unhas verduras ao forno, que mira, fago así, meto así individuales para que me queden co propio xugo Que guai. delas. Para... Eso debe ser un pemento, non? Que é gigantesco. Si son pemento morrón, un Pemento allo, morrón, un allo, unha ceboliña, Vale. unha cenoria. Podémoslo facer co que teñamos na horta. Sí. Es que ahora empezan a vir todo e... Entón podémoslo facer co que teñamos na horta. Queda moi rico. E para acompañar as carnes, a verdad, voulle sacar o O tomate é un o tomate. Isto por separado, así, porque así cada un conserva o seu xugo e cocínase Cócese, antes. non, faise no seu Faise xugo. antes, sí. Vámoslo meter uns 35-40 minutos, depende da verdura, pero 35-40 minutos ao forno, a uns 180 grados. Ajá. Vale. Carmen, despois de todo isto que che estiveron dicindo, sei que foi moita batería de información. Foi. Pero tesme que dicir cal das dúas crees que che pode pintar mellor. E que as dúas pintan ben, Xa. entonces casi que vou esperar a... Va a esperar. Vou esperar. Pois hai unha zona para Non esperar. quero. Hai unha zona para esperar maravillosa. Moi Hai unha ben. zona ali para esperar, que é a zona de sufridores, que é genial. Pois Vale, para ali. Pois veña, para ali. Carmen de Santiago, que está con nós, hoxe no Voltas co Prato. Un aplauso para ela. Boas tardes. Mira, Despois desto... despois desto vou empezar a fritir. Espera, que me están dicindo que a persoa que chama é carniceiro. Anda. pues É a ver. carniceiro, sí. Miguel de Lalín. Miguel, que tal? Boa tarde. Boa tarde, son Felipe. Chamo Felipe. Ai, Felipe, perdón. Felipe, eres carniceiro? Son carniceiro. Polo menos ser de Lalín. És de Lalín, non? Sí, son de Neso non fallei, vale, Felipe. Pois contanos que che parecen as pezas de carne que estamos utilizando xe aquí no programa. Ben, hai un bo dote de carniceiros. Hai un bolote, non, aquí? Sí. Goña pegalle ben e estuve igual tamén. Si ti tiveses que escoller unha parte da tenreira ou do porco que che gusta máis, que collerías? A ver, para o meu gusto personal, a croca. Ah? Croca... Croca que está facendo Begoña. No, isto tamén é troca. E tú tamén? Claro. Moi ben. Eres máis de finas ervas ou coa salsa española como está facendo o Bego? Había que probarlo. Eso había que probarlo que, bueno, Xa. ten bo pinta de... Xa, a verdade é que as dúas teñen moi boa pinta. Entendo que sendo carniceira eres bastante carnívoro, ou non? Todo.
Total. Total. A que me podo dedicar eu para comer moita carne? Vou ser carniceiro. Foi así, non un pouco. Ni máis ni menos. Bueno, non sei se ti eres un pouco clásico co tema dos bistés, eres de patacas fritas, un pouco de allo e xa está, ou elabóralo máis? Non, algo tradicional, pero, bueno, gustame tamén elaborado. Sí. Bueno, pois mira, para probar receitas elaboradas xa sabes que podes Claro, seguir os di que consellos sí, dos Felipe. nosos cociñeiros. Di que sí, que aquí cañotas é un mente corta. Que? Como que mente corta? Ti es un mente corta, hai que ser como Felipe, hai que probar as cousas. Eu logo non vou probar despois. Bueno, sempre xa empezas, é que isto, mira, Felipe, mira que bonito, Mira como lle vou dando un pouco a Vale, pouco. vale, no, Felipe, eu xa te deixo con el, vale? Mira, Felipe, vou dando a volta pouco a pouco, sin que dore moito, porque non quero que se me queimen as ervas. Entón, teño o lume mainsiño e vou facendo como é un suficientemente gordo, que se vaya cocendo por fora e que me quede máis ou menos tenro por dentro. Que clariño deixou. Anota, Felipe, anota. Bueno, Felipe, mandamos un bico grande, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa e traer, se queres uns bistés, podelos traer, Sí, non hai fallos, non hai problema. Veña, un bico, chao. Venga, Hasta loguiño. Vou te deixar aquí ti dándolle voltiñas ás túas finas ervas, a Begoña traballando, e voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque o Santo Filete ben merece un monumento, unha rúa, e seguramente algunha festa de gardar, pero por que nos interesa tanto? Porque é das cousas máis prácticas e rápidas que podemos facer, e xusto por iso non hai pecado máis grande que estragalo cunha mala praxis. Croca, tapa, babilla, calquera destas pezas é boa idea, e se hai pequenos na casa, tamén so lombo, máis caro, pero máis tenro. E logo un par de trucos. É mellor sacar a carne da neveira unha hora antes de cociñalo para que tempere e quentar ben a tixola, Se non o viste, pois vaise cocer e iso non nos interesa. E ollo, que tampouco interesa darlle 1000 viraviras. Hai máis trucos, pero para iso xa temos aquí a Xulio e a Begoña ou as nosas redes sociais, @voltascoprato, e está todo, xa o sabedes, pendurado nas nosas redes sociais. Incluso algún día penduraremos a Begoña así, pin, nas redes sociais, verdad? É que me fai falta. Así, pin, Sí. aparecerás así no noso Instagram. Mira, Que? mira. Vale. Xa o teño douradiño. Pero por dentro entendo que non está feito. Non está feito. Eu non sei como lle gusta a convidada, ao punto. A Ao punto. Vale, por Sí. mira, vouche enseñar un truco. Vale. Aquí punto máis, vale? Aquí punto. Aquí punto menos. Para, e aquí para. punto menos menos. Para. A ver, Entón, pon a mao. A mao. Pon a mao. Vamos ver ya a mao a Begoña. Aquí, Punto máis. vale. Punto. No, punto máis. Punto menos e punto menos menos. Ti que o dis polo cor da E pele. agora, mira, Ou por que o dis? tocarlle aquí, como está isto? Polo tacto. A ver. Mira, farlle así, fago yo eu, que teño armado Sí, de eu non cociña. teño, aí. E ves que está blandiño? Pois este está ahora mismo punto menos. Entón hai que deixalo un chisquiño máis para que sigase cociñando. Vale. Ves? O sea que polo tacto que tes ti aquí na Claro, musculatura da man. nesta de aquí, Nesta parte de aquí. Sí. Bueno, o sea que hai que tocar o bisté e hai que tocar a mao. Mira, vou desglasar, sí, Tocar o bisté e Sí. tocar a mao para saber. exacto. Vale. Vou desglasar con coñá. E agora que vas facer? Vou intentar prender o lume. Xa sabes como non é eso. Hai moito que non plantamos lume neste plato. Para. Veña que se me ferve. Vamos baixar as luces. Veña, vamos baixar as luces, que fai moito que non baixamos as luces. Veña, dalle. Cago na leche. Veña, un aplauso para Begoña, Botou un pecado, Que pasou, Begoña? Botou un pecado. Botou un pecado. Botases un petardo ou un pecado? Un pecado. Algo dixetes, sei. Foi culpa de Julio. Por qué? Non me prendía, pero está ben, xa. Non che Bueno, prendía o algo. temos listo, ves que desglasei, ahora vamos a engadir o aporto. Vale, vamos deixar que ferva, así un pouquiño. E con ese aporto, o que vamos facer é engadirlle tamén un pouquiño de mel, unha cullerada. Esta é unha mel de mil flores, vale? Vale, entón, calquera coñá que teñas pola casa, utilízala, Sí. pamba, para aí. Sí, un chorrito. Flambeamos, despois botámoslle Un pouco pouquiño de Oporto. de porto e despois un pouquiño de mel de mil flores. Sí. Importante que isto todo estaba facendo na pota Está que levaba... buenísima esta salsa. Xa o sei que está boa, deixeme acabar. Sí. Importante facelo todo cos restos do bistec que non nos parecían vos. Claro. Os que, para aproveitar. Vale. Exacto. É que o teño que explicar eu. Madre mía, menos É mal. que de verdad. De verdad. A que cociña son eu, tamén menos mal. Mira, agora vou engadir auga e vou deixar que ferva, vale? Vale. E despois, neste rus, vou no ir colando para pasarlo ese rus. Vale? Ah, vas pasar o que é o O caldiño. jugo, ese jugo, o vou pasar, todo vou no pasar para ese arroz. rus para que me quede gordiño. Moi ben. Vale? Canseime de falar con Begoña, marche con Xulio. Veña.
Hola, Non te Xulio. piques con Begoña. No, ahora quero te Que ela é buena. Agora quero ti. Mira, tens que te fijar nos pequenos detalles aquí, vale? Pequenos detalles. Mira, ves como se manteñen as finas ervas verdiñas, pero a carne xa empeza a dourar. Por eso Sí. é importante non darlle moita caña ao lume para que non se nos Arrecende moi ben, para que non se nos queimen, claro. Arrecende a finas ervas e a tenreira. Empeza, recende tamén as ervas, sabes? Se Claro, cheiran as ervas. Mira, E isto, e aquí teño un poquinho de nata, ajá, sal e pementa. é que llevar botar a iso. O idiazábal que relei. Quero qué? probar? O queixo idiazábal que relei. Claro que quero probar. Probo. Pregunta de concurso, con que queixo cociña hoxe Xulio? Con queixo idiazábal. Con Queixo idiazábal. 664-4834-19. Tabo, Claro que está bo. tabo. Sí, sí. Mira, entón agora vamos a ir botando queixo, pouco a pouco. Non me quero pasar de primeiras para que non me quede espeso demais. No, Pero- estou me queimando ca túa tixola, Xulio. Pois, De verdad. non decías que había que arrimarse. Que leva esa salsa, Xulio? Cóntame. Que me contes que leva esa salsa. Esta salsa só che dicen nata, Nata, sal, pementa e queixo idiazábal. E queixo idiazábal, que é a pregunta de concurso. Voume botar para atrás porque me estás queimando, non quero. Eu repito, Vale. que non veña unha guerra cañotas. De verdad. Que espectáculo, Vamos a Vila García a repartir cartiños. Juan José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como Moi ben. estás? Aquí mirando o vosso programa. Encantadísimo, xa sabes, de que nos miredes todas as tardes, así dá gusto. Efectivamente. Eres moito... Apréndese moito. Apréndese moito. Nós o que intentamos é que a xente aprenda desde a casa, claro que sí. Eres moito de Visté? Juan José, estás aí? Ei! No, Juan José marchou. sí. Ah, sí? Sí, Digo que dime. si eres moito de Visté. Sí, bastante de bistec. máis carne que de pescado. Xa, pásache como a min, aínda que sexes de Vila García. E na que se de Villa García, é verdad. Bueno, pois por 50 euriños, con que queixo cociña hoxe Xulio? Queixo e diazábal. Moi ben, Moi ben. 50 euros. Que marchan para Vila García. Oiches, xa que estás vendo o programa, cal das dúas receitas se suscita máis curiosidade? A min, Xulio, enamórame cos seus pratos. Gracias, Juan José. Bueno. Non é por despreciar a Begoña. compañía, pero Xulio Sí, é un 10. Moitas gracias. Estuvo guai porque dixo Xulio enamórame cos seus pratos. Aí está. Gracias, Juan José. Enamórame cos seus pratos e dixo non é por despreciar a outra cociñeira sin decir o nome. Bueno, No, Juan xa te José, quilmiquis. Juan José, que nos encanta que che gusten as receitas dos nosos cociñeiros e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben. Veña, un bico grande. Gracias. Chao. Hasta logo, chao. Chao, José. Hasta logo. Bueno, por mira, tes un mini punto, Xulio. Teño minipunto e teño E tes un bisté, bueno, un bisté. a miña cadeira feita. Está soando o forno. Veña, marcho. A ver, quero ver eso. Ábreme aí. Mira. Porque deches Dolle unha patada ao No, forno, non botou digo un patada, pecado. subín a perna e cerrei a porta. A ver, escoita, Begoña. Que hai que manter o material, ó. Eu é moi de cociña, ai que rápido, teño que moita rapidez. Dalle a risa. Ai, Dios mío, Mira que que muller. Que muller. Non me líes. Mira que bonitas as verduras, mira, eh. biches. Olha, cortar aquí un poquinho. Ala. Hostia, me acabo de cortar. Cortouse, queimouse. Leva 2 tacos no hoxe día sí, de hoxe, hoxe a sí. pobre. A ver. Cortaste moito? Un Estás pouquiño ben? só, non estou ben. Nada máis? Estou ben. Estás ben? Vouche levar este, vale? Sí, foi o que me cortou. Non é que me fai falta a mí, Pues, Eu non podo con este programa, de verdade, non Mira. podo con esta xente. Estás ben, Mira, sí? sí. Vale. Non te preocupes. Pois contame, veña, Mira, como quedaron fas? moi ben cociñadas, biches, Ai, que que ahora guai. estamos, vou nas meter todas na trituradora e vou facer, vou nas turbinar, vale? Porque vou acompañar como se fora xa un pureciño. Ah, moi Ves? guai. Así. Sí. Entón, vouche enseñar ao resto. guai. O allo está moi guai, porque o allo podemos asar. Temos un asado ou temos cualquier cousa, podemos meter. Vale, Mira, que guai. abrímolo así, e temos o allo aí asado e poñémolo así, mira. Que guai, Xa sale para que fora, chulo. biches. Bueno, pois mira, van a entrar os compañeros a atenderte a ver se necesitas algunha axuda, No, algunha estou ben. tirita, pero unha tiritiña, Sí, non? unha tirita ben, Algo ben. así. Ti non te preocupes, mira, eles van a entrar a axudarche, eu mentres Vale. tanto vou falar co público. Perfecto. E despois, se tes tirita, enséñame. Vale? Creo que vou ter tirita. Creo que vou ter tirita. Veña, aquí queda Begoña, vamos co público do Voltas co Prato. Hola, que tal, como están? Benvidos e moitas gracias. Un aplauso para vos, que o merecedes. Gracias por vir, por estar aquí toda a tarde con nós. A ver, cá. Ai. muller. Contame. Digo de verdade, eu... De verdade, ti non pensas que eu sufro moito aquí?
Hombre, tes que sufrir xa solamente ver a comida, non No, poder non é por comer vela... así No, rápido, Carmen, non é pola comida. Tía, pola xente entón. É por eles, Ai, por eles tamén. Eu sufro, de verdad. Non sufro porque me machacan, Carmen. Tú crees? Estou Pois non se nota, Estou deprimido. Veña, contame, Carmen, que tal os vistes? Pois Como ves? a verdad que moi ben. Sí? Moi ben, moi ben. Agora o peor é saber decidir. Xa, eso normalmente é o que lle pasa á xente cando ven ao programa, Creo que a todos, non? Sí? Entón non son a primeira. Vai chegar o momento agora de probar, vale? Estás preparada? Estou. Pois chámote nun minutiño. Un aplauso para Carmen, que está con nós con a Voltas co Prato. Xulio! Dígame usted. Xulio! Chega xusto a tempo. Xulio Mato. Chega xusto a tempo. Fai Mira, un bistec finas ervas. mira que bonito, Que chulo. Mira que punto. Buah, encántame, Buah, que me encanta así, Home, É que claro. a mí encanta así cando está A mí así, tamén. vermello de todas por formas, dentro. como non sei o punto que lle vai gustar a Carme, Sí. como ves, se vamos da punta hacia o centro, vamos tendo diferentes cocidos. Diferentes puntos. Eso é. Claro. Entón, mira, vamos a poñer aquí unha poquinha ensalada, Ajá. que aproveitei parte do queso de peixo relado, unhos brotiños, Olo. Bueno, que lle vai, bueno, e un bueno, poquinho de vinagre Que do Ribeiro, espectáculo. que lle vai de maravilla para a carne, vale? Señoras e señores, don Xulio Mato, un aplauso para él, que é un crack. Qué espectáculo, Gracias. Mira, e agora vamos a botar a nosa salsiña de Idiazábal, que podes cheirar se queres, o ben carrecende. Oh, Vamos a botar un nada, porque a mí tampouco me gusta que riquísimo, sexa demasiado. riquísimo. Maravilloso, maravilloso. E unhas... Carmen, levántate, vente conmigo que vamos ver o de Begoña, veña. Dadelle un aplausiño a Carmen, para animala, de paso que ven. Vente por aquí, Carmen. Ponte por aquí. Ponte por aquí. Begoña, por certo, Begoña está ben, é que tes unha luva. Arreglaron chamao, sí? Xa arreglo. Caiu o dedo, non? Non? Estás ben? Non te preocupes. Está ben, Begoña. Bueno, vexo que estás xa emplatando o teu. Estou emplatando, teño asadillo de verduras aí, e agora vou sacar a carne da salsiña. Asadillo de verduras, claro. Isto son as verduras que triturou, eso Exacto. laranxa que vedes aí, As Aí. verduras que fixeches no forno e que trituraches. Oye, esta é outra auténtica crack, un aplauso para Begoña Vázquez. E Ahora para temos rematar a salsiña, non? Sí. Que a salsa como se chamaba? Española. Como se chama a salsa que fixo hoxe Begoña para acompañar o bistec? Española. Salsa española. 664-4834, un 9 o teléfono da Voltas co Prato, chamade 50 euros en xogo. Chegou o momento de que Carmen se coloca aquí e podes empezar polo que queiras, Carmen, porque Vou empezar primeiro polo que trouxeron de primeiro. Moi ben, sen presa pero sen pausa, come. Imos alá. Uxío de Carral, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Por 50 euriños, como se chama a salsa que fixo hoxe Begoña para acompañar o bistec? Pois chamase española. Moi ben, tío. 50 euriños que van para ti, para Carral. Moi ben, moitas gracias. Gracias a ti por chamar un bico grande. Gracias. Hasta logo, chao, chao, hasta logo. Ai, Carmen. Carmen. Ti sufres eu tamén. Escoitar. Carmen está ahora probando o segundo, pero Carmen xa no primeiro puxo cara de vai estar difícil a cousa. Bastante. Vai estar complicado. Eu vou ir collendo de as maus aos cociñeiros, vale? Además, maus. Recordade todos e todas que van estar penduradas nas redes sociais as nosas receitas de hoxe, como as de toda a semana e as dos 200 e pico programas que levamos. Carmen, despois de probar os dous, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Teño super difícil, pero vou elegir este. Begoña Vázquez, o desempate. Begoña, volve Begoña Mediamán. Volve Begoña Mediamán e volve gañar. Señoras, señores, mañán teremos máis receitas no Voltas co Prato. Si fixamos bistés, bistés riquísimos, de dúas formas distintas, como nos gusta facer a nosa receita. Recordade que estamos aquí mañán tamén facendo receitas. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán. Chao.